Di a lenda que no 7º día da creación, Deus sentou a descansar e da pegada dos seus dedos naceron as Rías Baixas. O propio Zeus mandou ao seu fillo Hércules a estas terras. A costa galega é unha sorprendente mestura entre o máxico e o real, o titánico e o humano. Para salvagardar esta maxa, hai homes e mulleres que traballan arreo. Son os protagonistas deste programa. Son os Guardiáns do Mar. Esta semana embarcaremos no Sar Gavia. Alí coñeceremos a súa tripulación que convive durante 6 meses ao ano, converténdose nunha familia. Capitán, ¿qué? ¿Mañana vamos a ver el Madrid o vamos a ver el Barcelona? Imos coñecer a Marisa, que xunto aos seus compañeiros guardacostas estará nun control de vehículos que transportan produtos do mar. Non vai a ser que algún queira saltarse a lei. Pero o produto debe de pasar por os canales de comercialización, porque senón habría pesca furtiva. Na Torre de Salvamento Marítimo de Fisterra imos vivir unha experiencia ao límite. Un deses días que crean vocacións ás veces inesperadas. Voy a preguntar aquí qué hay que hacer para hacer la carrera de náutica. As vigilancias dos axentes de aduanas poden supor o inicio dunha operación antidroga. Ella es Spanish Customs. Would you like to see? Pode que hoxe sexa un deses días. Hoxe comezamos no Sar Gavia, un dos buques remolcadores que Salvamento Marítimo ten en Galicia. Todos os membros do equipo deste impresionante barco deben estar perfectamente coordinados dende o minuto 1. Muy bien. Prácticos de Coruña, Sar Gavia. Hola, Sar Gavia, prácticos, buenos días. Hola, buenos días. En 5 minutos saldremos del muelle. Vale, perfecto. Pues nada, gracias por la información. Está todo claro, no hay tráfico. Muy bien, gracias, recibido. Buena guardia. Este barco lo que está destinado básicamente es para remolques, para asistencia a otros barcos, lucha contra la contaminación y lucha contra incendios. También hacemos rescate de náufragos. Na ponte de mando, danse as instruccións precisas para soltar a embarcación auxiliar que lles dá cobertura en casos de rescate. Hola, Salvamar BTG, Sar Gavia. Buenos días, Pablo. Tenemos a todos a bordo. Vamos a arriar cabos y ponerlos al costado. Si puede un marinero vuestro arriarnos los cabos, pues nos da por favor. Diego, ¿me recibes? Dime, hermano. Que vaya un marinero a liberar ahí a la Salvamar. Vale. Pablo, ¿escuchaste? Para arriar la Salvamar, arría tú la popa de la Salvamar, arrío yo a proa. Arriado popa, Salvamar. Vale, la Salvamar libre. Recibido. É hora de descubrir quen é a súa tripulación. Coñecer a quen, co seu traballo, esforzo e dedicación, fan do noso mar un lugar máis seguro para todos. Cubierta, puente, vamos largando cabos. Recibido, largando todo. Dale por aquí, Pablo. Bueno, por aquí. Patricia Viqueira é a única muller a bordo desta embarcación. Esta moza natural de Carballo tivo que pelexar duro para acadar o seu soño. E hoxe é suboficial do Sar Gavia de Salvamento Marítimo. Pois as miñas funcións de segundo oficial son correxir as cartas náuticas, facer os planes de viaxe, ter controlado todo o puente, que en caso de salida que este todo operativo, facer as revisións semanais, mensuais de todos os equipos e, bueno, estar co primeiro oficial para aprender o máximo posible. Nas entrañas do barco encontramos a José Belai, que é o engrasador da embarcación, facendo que todo funcione como a un reloxo. Seu pai era pescador e perdeu a vida faenando.
Hoxe, José dedica a súa a salvar vidas. Eu que estou no departamento de máquinas, do mantenimento de máquinas, engrases, limpieza, cambios de pesas, filtros, o da máquina. Diego Ramos é o contramestre do barco. Natural de Foz, é o responsable de coordinar o traballo entre a ponte de mando e a tripulación en cuberta. A súa máxima preocupación é garantir a seguridade a bordo. Vamos a bordo. Cuidado. Vale, puente, todos a bordo. O contramestre, pois, sempre estás pendiente de todo, tanto de que saia todo ben, como sobre todo tamén que non se manque nadie a bordo. Vale, suelta aí. Moi importante rescatar a xente, que para eso estamos, pero tamén é moi importante que cheguemos todos sanos e salvos a terra, tanto os rescatados como os rescatadores. Sergio Romero encárgase da cociña do barco. Sabe que o seu traballo é fundamental para manter o ánimo da tripulación. Os días duros a bordo son máis amenos se se acompañan cun bo prato de comida. O papel do cociñeiro é moi importante no barco. A comida é un momento onde as compañías se relajan. Logo entón intentamos sempre facer o que eles ten cómodos, que se senten á mesa e que se olviden dos seus posibles problemas ou demais. Todos sabemos que un bo ambiente é fundamental para que saia ben o traballo en equipo, sobre cando estás embarcado. Nesta terra sabémolo moito. Pero a todos eles hai algo que os enche máis que nada. Máis gratificante, pois, sobre todo cando axudas a outras persoas que están pois, en peligro, porque o mar é moi grande. Encontrase moi solo, e cando ves ver chegar o color naranja, pois, é un alivio para eles e para ti, sobre todo, que os ves contentos e moi agradecidos. Por exemplo, outro día fomos a por un barco que quedou aí sin máquina, bueno, a unhas 40 millas, creo que. Cando a unidade chega é como un respiro, porque eles ao final están a deriva están solos no mar, non ten a quen acudir somos nós. Se non houver este tipo de unidades, pois non sei o que farían, a verdade. Ainda que sea duro, cando vas a salvar a alguén, daste de conta de que vale a pena o traballo este. Está todo trincado? Sí. Vale, todo trincado e asegurado? Vale, pois listo. Todo en orden. Pois, ves a descansar. Hasta a maniobra, a descansar. Se cadra non tanto como descansar, pero o café de media mañá e os piques sans entre uns e outros ¿Quién es el mejor engrasador del barco? converten a este equipo nunha familia unida pola súa paixón polo mar. Mejor momento del día, café a las candelas. Café a las candelas. Siempre me tomo uno después de trabajar. Son eu bonito que come hoxe ou que? Sempre comes? Eu sí, pero bueno. Son nova neste barco e a verdade é que estou moi contenta porque a tripulación é boa. En xeral, sempre tuve bastante sorte. Sempre te encontras con algún home que non entende que unha muller este nos barcos, pero bueno, como cada día somos máis, pois non hai ningún problema. Deixa de rir, te ven para cá. Que porque seas de Bilbao, veña. Opa, hermano, está aquí. As nosas rarezas, pero levámonos moi ben. Capitán, que? Mañana vamos a ver el Madrid ou vamos a ver el Barcelona? Vamos a ver Madrid. Vale. Vamos a ver si tenemos un disgusto. A ver qué tal, ¿no? A ver, vamos a animar ahí con Juan. A ver si no se mezcla, porque como está a la misma hora la pelea de Tupuria. Ah, mañana contra quién, ¿eh? Como es a la misma hora, igual es contra Vinicius. Al final somos compañeiros e digamos que casi familia. Porque estás ao mesmo tempo con eles que a familia. E temos que dar cuenta que ao final estamos un mes fora da casa, os nosos familiares
a pesar de que algún poda vir a facernos unha visita e demais, non estamos con eles. Entón, realmente, a nosa familia é que está aquí. Durante 6 meses ao ano, a nosa familia é esta. Pablo, dalle a desempañar que... Dalle a desempañar que eso non vai, Eu de plata e vou usar as gafas modernas. Teño unhas na casa, son sin cristal. Sí. Estamos todos a unha, todos dependemos de uns dos ou outros, entón, búscase que haxa bo rollo, que neste caso hai, non vamos? O bo ambiente entre compañeiros, tanto nos momentos de esparcemento como nos momentos de traballo, demostran que realmente a tripulación do buque séntese como unha familia. Unha familia na que cada membro ten a súa propia historia. Unhas historias de loita e de superación. Eu empecé con 16 anos a traballar na pesca con meu pai, que temos unha embarcación. Meu pai, non sei, pois meu pai eu teño aí como un dios. Meu pai enseñoume todo, a ser persona, a ser traballador. Desde que fixen as prácticas, digo, eu quero conseguir chegar aquí, de aquí, é que me costou tanto. Se volver atrás, volvería a facer náutica. Quizás, se me deran outra oportunidade, estudiaría, pero estudiaría para o mar. Non para estar abaixo, senón para estar arriba. As miñas venas leva a salitre e a sangre, leva as dúas cousas. E foi será sempre a miña vida, vamos. O mar é a súa vida. Un mar que ten sido testemunha de moitas historias cheas de riscos. A paixón e a profesionalidade desta tripulación salva ano tras ano centos de vidas. A cor laranxa do Sargapia no medio dun mar embravecido significa para todos aqueles que se atopan en perigo un alivio, unha esperanza de que agora sí están salvados. A continuación, imos ver a 5 irlandeses que comezaron con ganas unha divertida tarde de navegación. O que non sabían é que ventos de 120 km/h e ondas de 6 metros aparecerían para pôr en serio perigo as súas vidas. Marisa de pequena, creo que miña nai me dicía que era moi boiña. Meu pai tiña 45 anos e miña nai quedou viúda de 42. A edad que tiña miña nai ten a miña filla ahora, Ojo, que eu non imagino nin a miña filla, nin a miña sobrinha, que tamén ten esa edad, ca responsabilidade e ca situación que quedou miña nai nese momento de viudedade. E máis tiramos para diante. Eu sou Marisa Martínez Formosa, unha xente de guardacostas de Galicia e traballo na subdirección de guardacostas de Galicia. A miña relación co mar vai seguir toda a vida porque un poquinho, unha vez que tes contacto con ela, márcache. Parece que se vas a un sitio onde non hai mar, xa parece que che está faltando algo. De feito, na casa sí que xa se nota que hai un mundo do mar, de que sí que temos relación co mar. Para min do mar vai ser para sempre. Éramos 11 hermanos, chegou un momento que Muros non había sitios para seguir estudiando e tal, entonces fomos 2 mulleres para un internado a Coruña e 3 hermanos foronse para Cádiz. A memoria moitas veces faiche rechazar o malo e quedaste co bo. Tuven a miña filla despois aos 21 e pico. Collen a miña filla, que xa tiña 3 anos nese momento, e empecé desde COU. Fixen magisterio, profesora de EGB, e despois ainda fixen psicología social. A miña vida moitas veces dá a sensación de que vou sempre atrasada, en certo sentido, non? Porque parece que fago antes unhas cousas e depois fago as outras.
éramos sobre todo mulleres as que entramos en esta, cando entrei eu. Ao mellor non era machismo, pero sí que había esa, eu sentina esa sensación de tes que en todo momento tiñas que demostrar, en todo momento parece que tiñas que estar a defensiva, non? Ao principio que non gustaba dentro dos compañeiros de servicio, que lle entráramos e tal, eu tiña dito, a mí non me extraña que nos gustemos, home, vos queríades de 18. E o problema é que vimos xa con certa edad, entonces con algún defectillo ya físico mellor, entonces a vos eso non vos mola. Que conste que os corpos deles tampouco non eran especiales. Xa coñecemos a Marisa e hoxe imos acompañala nun día de traballo. Desde hai 20 anos, os axentes do Servizo de Gardacostas de Galicia non só traballan no mar. O control das estradas é fundamental para que ninguén se salte a lei. A Marisa acompaña a unha das súas colegas, Raquel. Están na zona do Grove e coa Policía Autonómica van controlar a transportistas de peixe. Como se vai desarrollar o conto logo? Non sei, pero non sei se choverá, non vamos a ter suerte, vamos a ter que follarnos un pouco. Falastes con Rafa para hora en punto de que establecemos aquí o control? Sí, imos empezar na rotonda que vai para o Grove. Primeiro que se vai controlar logo, os de entrada? Sí, os coches que van a cara lonxe. Tamén nos vai acompañar a Policía Autonómica, non? Son os que van a parar os coches. Pois é fácil, nós unha vez que nos paren, miramos a carga que levan, se lle coincide que leven peixe, pois é o que vamos a inspeccionar. Tamén debemos de comentar que de vez en cando tamén paren algún coche que non sea isotermo, porque a veces para camuflar sempre igual levan outro tipo de coche. Está escurecendo, Vamos a coller unha chuviada de carai, mira que oscuro está. Vamos a caer unha boa, sí. Esta rotonda de aquí, penso, sí. Será esta? Sí, pois temos aí o punto de quedada, de encuentro. Vou meter neste lado, que é por onde van vir para cara lonxe. Se non hai ninguén, pois esperamos aquí, para que chegue o resto. Moi ben, perfecto. Aquí mesmo. Moi ben, perfecto. Vou poñer aquí nun lado para non estorbar. Bueno, pois... Esperamos a ver se veñen, que non tardarán. Vou chamar eu, se vexo que tal, a ver onde vai Kike. Hoxe estamos facendo un control de carretera nesta zona e vámonos facer en dúas direccións. Por unha parte, vámonos facer eses coches que vía terrestre levan mercancía de produtos da pesca hacia a lonja para vender e máis, unha vez que salen co produto da pesca, que leven a documentación correcta, a que se lle pide para facer ese transporte. Raquel para a un dos transportistas. A súa intención é inspeccionar o vehículo para comprobar que o produto que levan conta coa documentación en regra. Vimos coa policía porque son eles que teñen que parar os coches. Nós podemos, dentro dun puerto, se vemos que vai salir un coche, sí que o podemos inspeccionar. Pero nunha carretera, pois vemos sempre quen ten que parar os coches, ten que ser uns asentes de autoridade que pese que somos nós, pero non para parar o coche. Ten os papeles deste? Atlántico Noroeste, FAO 27. Estas son coriñas, a cuánto me mentías. No, isto ven todo morto. Pero aparecen unhas centolas que poñen os gardacostas en pé. Aquí o centola especifica só o FAO 27. Leva centola? Sí, leva 3 centolas que non son daqui, pola PIN, pero pon só FAO 27. E que leva para vender? Sí. Está todo morto. Ademais de centolas, dentro da furgoneta hai tamén nécoras, lubrigantes. Ese é o motivo polo que a Raquel non lle acaba de cadrar este transporte e consulta con Marisa. Usted para onde vai? Vai para a nave. Vale. Vale. A centola non ten máis que esta etiqueta, non? Da centola. No, pero tiene trazabilidade. Sí, pero tiene trazabilidade, Marisa comproba que os crustáceos levan toda a documentación en regra que permite saber de onde ven o produto
quen o transporta ou cal vai ser o seu destino. Son datos que garanten a nosa seguridade alimentaria. Pensábamos que iba por o Grove, entonces non... Vamos para o Grove, pero vou por eu sin o Grove. Sí, non vai para Lonxa, vai para unha... Sí, para unha... Vale. Vale. Todo está en orde e este traballador pode continuar co seu camiño. Que a xente cumpra coa lei é algo que non pon de bo humor aos axentes de gardacostas. Pois peixe tiñe, porque o olor... Vai para Lonxa, vai coller, non? Dille que esperamos a volta. A ver se na volta o pasamos. Vale. Ves, unha muller optimiza sempre os recursos. Vai a comprar e de paso aproveita a tirar a basura. Ves? Eso non o faría un home na vida. Vamos a mirar a ver que ten aquí. Toca inspeccionar un novo vehículo. Nesta ocasión, uns cubos con nécoras vivas poñen en alerta aos efectivos de gardacostas. O problema parece estar no peso da mercancía. A documentación? Espera aí. Quen emiteu o documento ese? Aquí hai un problema. Cando pides a entidade emisora non temos a garantía de que se foi pesado. Pesamos para ver se o coincide? Sí, pesamos máis ou menos se coincide. Aquí de nécora pon 19 kilos. Se morre algunha blanda que me descarto dela, tal, sempre hai unha variación. Hai que quitar, non sei, tes 19 postos, Sempre hai mortalidade e a veces non historia. Xa, pero son 5 kilos. Son 5 kilos de desfase. Os axentes pesan in situ as nécoras que son transportadas nesta furgoneta cara a Lonxa. Os gardacostas comproban que o peso dos crustáceos non é o mesmo que o declarado na súa documentación. Isto é un sinal claro de que esta persoa está a cometer unha infracción. Acompaña de vos a este coche o que nos enseñou o documento de transporte con esta canécora e aí comprobade realmente que o peso que refleje o documento de transporte sea o que coincide na pesa. Marisa pídelle a Raquel e a outro compañeiro que acompañen ao presunto infractor á Lonxa do Grove. Unha vez alí, comprobarán o peso exacto das nécoras para determinar se as súas suspeitas son correctas. Rafa e Raquel están controlando o pesaje da descarga deste coche. Establecen a diferencia que é o que vai de máis, volveno a pesar e unha vez pesado, méteno nunha caixa, como está vivo, pois collen e lévano ao mar. Desta volta, Raquel e Marisa tiñan razón. A picaresca deste home non puido co bo ollo das gardacostas e por iso será sancionado. Mentres tanto, Marisa continúa no control a pé da estrada. Levan toda a mañá vixiando o transporte de peixe e marisco. Un traballo rutinario, pero imprescindible. Ás veces con sol e outras con choiva, hai que pasar as horas como se pode. Como debe ser, home. Hai que darlle paso á juventud. Nós temos que andar retirándonos, xa. Como manchaste tanto o chaleco? O Rafa non trouxe de Orlando, que te crees? Ui, mi má, está... Podías anunciar un produto de limpieza. Marisa e o seu equipo paran os coches de xeito aleatorio, pero a experiencia é un grado e son capaces de detectar vehículos sospeitosos. Nesta ocasión paran a un repartidor de paquetes que di non saber o que leva. Semella que lle fixo pouca gracia que lle deran o alto. Están todas cheas, Que que? de marisco. É unha empresa de transportes. Ves? Está etiquetado cerrado. Si queres comprobalo. Hola. ¿Tú de dónde vienes de hacer esta carga? Esto viene de muchos lados. ¿De? Esto no es una carga única. Esto viene gente a dejar paquetes y los clientes a dejar paquetes. Vale, y tienen un destino, lógicamente, ¿no? Claro. ¿El destino dónde tienes el destino? Va en las etiquetas de ahí. A ver, ¿te puedes bajar? No van las etiquetas.
A ver, vamos a mirar. Por ejemplo, esta carga. Di un paquete. Era este. El paquete va por aquí. Y no sabemos lo que contiene, claro. Entonces lo vamos a abrir para saber lo que contiene, ¿vale? Creo que no puedes abrirlo, ¿no? Porque Sí, nosotros podemos abrirlo. Pues entonces, si aquí pusiera la trazabilidad como pone en esto... Yo tengo que avisarle a mi jefe de eso. Pues avísala a tu jefe. Todos os produtos do mar que se transportan teñen que ter de xeito visible a súa trazabilidade. Isto é toda a información sobre a súa orixe e destino. Pero neste caso, os axentes non atopan dita documentación. Salta a vista que ao repartidor non lle gustou que o pararan, pero os axentes dispóñense a abrir as caixas para comprobar que conteñen. Mira una cosa, aquí estoy con... Bueno, me tienen parado. Guardacostas. Guardacostas, de inspección. Y quieren abrir un paquete porque no saben lo que lleva. ¿Y eso se puede hacer? ¿O tú tienes que avisar a alguien, a Santos o a quien sea? Nosotros podemos hacerlo. Me estamos preguntando eso. Es guardacostas. Guardapostas con la policía. Hai caixas que sí que teñen a trazabilidade, se observa a trazabilidade por fora, sabemos o que vai, pero hai caixas que non teñen trazabilidade ninguna e non sabemos que é o que conteñen. Entonces necesita todo o produto de pesca estar identificado e con trazabilidade. Vale? Vale. Perdona. Ya, pero ¿dónde tiene el producto la trazabilidad y la identificación del albarán de compra y toda esta documentación? ¿Lo tiene dentro de la caja? Bueno, pues yo entiendo que eso son recogidas de clientes nuestros, lo tenemos nosotros. Ya, pero cuando hay productos de la pesca tendrán que estar identificados y con documentación, no se puede coger el producto así sin ningún tipo de documentación. No se puede transportar de todo, digo yo, tendréis que tener en cuenta qué es lo que vais a transportar y tenéis que exigir qué es lo que vamos a transportar, porque el responsable es el transportista. Vale, pues ahora la caja y ya me quedo. Sostra. Sí, aquí tenemos. Sostra rizada, viene aquí. Sostra rizada. Aquí lo único que reflejan es el destino, ¿no? La dirección. Bueno, no pone ni especie ni... La información que viene aquí es una información comercial por parte del transportista. No es información de trazabilidad. ¿No tenéis un albarán en cómo lleváis? O sea que a vosotros podéis llevar cualquier carga sin saber lo que lleváis. Pues no creo que esté muy bien, ¿eh? Porque podéis comprometeros en muchas cargas. Pero el paquete general es así. Por mucho esto que es marisco, pero si viene un paquete normal, nosotros no sabemos pero lo que lleva. Esto no es un paquete normal. Claro, esto es me refiero. Claro, estos son productos de pesca. Se tratan igual, más o menos. O sea, si viene un paquete normal que venga lo que te ponga aquí, nosotros no sabemos lo que lleva dentro en realidad. Igual que con esto. Nosotros sí que tenemos que saber lo que... No, tendría que llevar esto. Exactamente, por lo menos llevar esto. Y nosotros con saber que esa caja contiene esto, pues ya evitábamos todo este rollo. Todo produto da pesca debe de estar documentado, porque no fondo estás defendendo o sector. Todo produto debe de pasar por los canales de comercialización, porque si non habría pesca furtiva, por decirlo de alguna forma, ¿no? Entonces, como resultado deste control de carretera, redactamos 7 actas de inspección, donde se controlaron a carga que levaba o produto da pesca e estableceuse que era o adecuado coa carga transportada. Tamén redactamos unha acta de presunta infracción á Lei de Pesca de Galicia, porque a documentación que levaban, neste caso era un documento de transporte, as capturas que reflejaban este documento de transporte non coincidían cas capturas reales. Ok, pues muchas gracias. Pues muchas gracias. Gracias. Luis, hasta otro momento. Gracias. Gracias. Todos temos que ser conscientes de que este é un traballo necesario. Ás veces incómodo, sí, pero que nos garantiza que os produtos que consumimos chegan a nós legalmente e cumpren con todas as medidas sanitarias. Unha labor que frea a aqueles que rouban nas nosas costas. Porto de Vigo, un día calquera. Acompañamos aos axentes de investigación coñecidos como UPIM, Unidades Periféricas de Información Marítima. Son investigadores da Axencia Aduaneira e toca comprobar os datos de certas embarcacións sospeitosas. Vamos a entrar aquí no Porto do Berbés a
revisar unhas embarcacións de pesca, que hai algunhas que estamos realizando algún seguimento dunhas posibles operacións. Comprobar tamén se chega algún barco que poida ser interesante para nós, por o tipo de tripulación que poda haber, e se son conocidos xa no tema do narcotráfico. Os axentes buscan en todo momento pasar o máis desapercibidos posible. A súa labor é de gran importancia en casos relacionados con narcotráfico, polo que no caso de ser recoñecidos, a súa integridade podería estar en perigo. Daqui está claro que non vai vir nadie a descargar nin a facer unha operación de descarga neste porto, pero sí que pode ser o comenzo de algunha organización que nos pode dar indicios de que se vai a poder realizar algún desembarco noutra zona. Sobre todo aquí o que temos que ter en conta é cando fan a primeira descarga de peixe, que hai moitos mariñeiros sí que poden a mellor traer algún paquete, pode ser tabaco, pode ser unha pequena cantidad, algunha mochila, que en ese caso sí que tens que estar máis controlando que cando desembarquen, ver as mochilas ou ver se se fai algún fondeo, ver as bolsas que poden desembarcar antes de que se marche. O traballo se centra máis en pasar desapercibido, non mostrar a nosa cara, nin enseñarnos moito. Este remolcador foi intervido tamén por nosos compañeiros en alta mar e traía gran cantidad de cocaína. Ahora cambiou de nome porque está en subasta, creo que adquiriron outros. O traballo dos axentes da UPIM non acaba coas inspeccións oculares. Diríxense á oficina desta mariña para comprobar certos datos que precisan. A colaboración entre os axentes e o persoal dos distintos portos é fundamental para as investigacións aduaneiras. Buenos días. Venimos a ver si hay algún tránsito, a ver el Cajei. El Cajei lo tenemos en el Pantalón 3. ¿En el 3? Ah, muy bien. ¿Y el Gips aún está aquí? O? Acaba de salir y está en gasolinera. En gasolinera. ¿Cómo está? Ahora mismo está, yo no sé si nos va a dar tiempo para cuando haya hecho el lleno, pero ahora mismo está en gasolinera. Perfecto. Muy bien. ¿Quiere que le acompañe al Hawái? No, ya vamos nosotros. Venga, sin perfecto. Problema. Gracias. Hasta luego. Gracias. Hasta luego. Hasta luego. Ademais dos grandes pesqueiros, os veleiros de recreo son outros dos obxectivos dos axentes de UPIM. Non sei se estará a bordo, non le preguntamos se estaban os tripulantes. Queren investigar máis a fondo unha destas embarcacións que chegou hai unhas horas. Hola. Non será este señor, non? Non hai moita xente no peirao. É posible que xa se cruzaran con quen están buscando. Es este. Sí, yo no sé si sería el señor que acaba de salir en la bicicleta. Hola. De primeiras, o barco semella estar baleiro, pero os axentes insisten. Hola, estoy en el... Estaré enseguida, puedes arreglarlo tú mismo. Debe de tener algún problema. Ese señor que pasaba en la bicicleta es el propietario. Vamos a preguntarle. Hola, buenas. ¿Habla español? No. ¿Un poco? English. Spanish can. Yeah, I have papers. You bring Papers. to me. I Okay. get them. Okay. The papers, please. Yeah, we get papers. I need to go into the boat and get them. See? Okay. I have not here or here. I have a window. Okay. Yes. Okay. Yes. Yes. I look the boat. Yeah. Come on. You two can go. I'm a No, superstar. Non necessario. Movie. I come to TV. Televisione. Televisión. O home está tranquilo e amósase colaborador en todo momento. Mesmo convido aos axentes a pasar ao interior do barco. I'm waiting for the electric. ¿Problema? Problema, yes. Oh. Been there for a week. Only one people? Yes. One people. Yeah.
No problem. Ah, okay. Are you? Okay. Podemos comprobar que este barco xa foi reconocido por nosos compañeiros da embarcación do patrulleiro VA, o sea que isto está, xa lle fixeron un registro da embarcación. Ok. Ok. Destination? Gran Canaria. Gran Canaria? Porto and Lisbon. Then I don't know. We're going to Caribbean. No. Okay. I'm retired now, so I can. What? I have time. Okay. Hello, wife. There's no wife here. Only no you. Kids, no dogs. No. No cats. Okay. Okay. Thank you very much. Yes, okay. Finalmente, os axentes descobren que o dono do barco é un deses lobos solitarios que viaxa polo mundo na súa pequena embarcación acompañado pola súa bicicleta. Deixamos aos axentes en Vigo para que poidan continuar coa súa xornada de inspección de diferentes embarcacións. Non vos enganedes. Tras esta aparente calma, hai un traballo minucioso e moi preciso que en moitas ocasións é o inicio dunha gran operación antidroga. Continuaremos investigando xunto aos axentes da UPIM máis adiante. Os axentes da UPIM da Coruña farán unha inspección nocturna nunha mariña da cidade. Inspeccionarán eles tamén o barco dun viaxeiro estranxeiro. Pero será igual de amable que o viaxeiro da mariña viguesa? Hello? Hello. Good evening. So please sit down. Would you like to sit? Imos coñecer a un deses homes que inspiran e que nos ensinan que a idade só é un número e que os amores de xuventude pódense recuperar co tempo. Mi afición, que yo no lo sabía, empezó cuando yo tenía 10 años, una cosa así. Mis padres me apuntaron a un cursillo de vela, de verano, un mes. Pasé muy bien, pero se acabó el curso y no había posibilidades de continuar ni nada, con lo cual me quedó la cosa metida en el cerebro. Y ahora hace 13 años que estoy jubilado y trabajé toda la vida en informática. Y ya jubilado, como a mí lo de navegar me gustaba, un día pasé por delante de la escuela de náutica y se me encendió la lucecita. Dije, bueno, voy a preguntar aquí qué hay que hacer para hacer la carrera de náutica. Sen cortarse un pelo, Álvaro matriculouse na Escola de Náutica e fixo a carreira. Como calquera alumno, ao remate dos seus estudos tocoulle facer as prácticas. Onde? Pois no Centro de Coordinación e Salvamento da Coruña. Ao acabar as prácticas, Álvaro tivo que deixar o servizo de salvamento marítimo. Foi unha experiencia que nunca vai esquecer, e na cal aprendeu que sempre estará ligado ao mar. O plan é ir a un largo, ahora un poco, y preparar para trasluchar. Venga, vamos cazando la mayor. Desde luego para mí y para nosotros que solemos salir a navegar habitualmente, el personal de salvamento marítimo tiene mucho mérito, mucho mérito, y es muy de agradecer que estén ahí cuando hacen falta, porque se pueden presentar situaciones muy complicadas prácticamente sin previo aviso. Salvamento Finisterre, buenas tardes. Mira, para informaros, vamos a recibir el pase de una radiobaliza. Por la información que tenemos, es un velero de nombre Loa Zou. 44 grados, 39.7 minutos norte, 8 grados, 58.9 minutos oeste, y el pase es actual, es ahora de las 18:26. Estefanía, ¿puedes ir llamando a la costera que déme el relé? Y Juan, tú ve llamando al avión y voy movilizando al Elimer, ¿vale? Elimer 401, buenas, de Salvamento Finisterre.
Nos llama el Centro Nacional para decirnos que tenemos una activación de radiobaliza de un velero, el Loa Zour. Son unas aproximadamente en radar 71 millas al noroeste de Cabo Prior. No sabemos cuántas personas hay a bordo y no sabemos es una activación de radiobaliza, no desconocemos lo que pasa a bordo. A resposta é inmediata. Desprégase un dispositivo de emerxencia por terra, mar e aire. Todos son conscientes de que o tempo corre na súa contra. E a incertidumbre de ti non sabes exactamente que lle está pasando a esta xente, si xa está na auga, porque a radiobaliza tamén podes activar manualmente, pero tamén se activa co contacto ca auga. Entonces pode ser que a fundir a embarcación, entonces hai esa incertidumbre de canto tempo teñe, digamos, de esperanza de supervivencia se estuveran na auga, ou se hai un incendio a bordo, ou non sabes o que está pasando, solo tes unha señal de socorro. Entón hai que dar resposta coa maior rapidez posible, porque hai que poñerse no peor dos escenarios. O veleiro é localizado a 85 millas da Coruña, a uns 140 kilómetros. As condicións meteorolóxicas e o estado do mar aventuran que vai ser un rescate cheo de riscos. Sen goberno algún, a embarcación está a piques de emborcar. É un veleiro pequeno de tan só 13 metros de eslora. O vento sur sopra a 120 kilómetros e enfrontas a ondas de 6 metros que baten contra os cascos. Os tripulantes mandan sinais de socorro que son vistas dentro do helicóptero. Con esa forza é imposible que a embarcación de rescate chegue ao barco para facer unha manobra segura e salvar as persoas que están a bordo. A situación é crítica e o equipo de salvamento trata un novo. Afortunadamente o helicóptero chega ás coordenadas. Os rescatadores arriscan as súas vidas lanzándose ao mar para chegar ata a embarcación. De descender directamente ao veleiro, correrían serio perigo de quedar enganchados no mastro ou ser golpeados por algún elemento. Aos 5 tripulantes non lles queda máis remedio que lanzarse á auga e agardar que o rescatador vai a por eles. Tras pasar máis de 3 horas desde que comenzou o operativo, a vida dos tripulantes xa non corre perigo. Están a salvo. A rápida resposta e a habilidade dos equipos son a clave do éxito. A maior recompensa para estes guardiáns do mar é esa: as vidas que salvar. Que se salve una persona, simplemente una persona que podía haber muerto, es para todos los que formamos parte del Salvamento Marítimo, es la satisfacción, sin duda. O seu traballo parece máis anónimo ao non estar directamente no mar. Pero para Cristina e os seus compañeiros que coordinaron o rescate dende a torre, a satisfacción é a de un final feliz como este. E iso nótaselle no sorriso. A labor que facemos na maioría dos casos, que diría que todos, é bastante vocacional. Entón, cando as cousas saen ben e máis en situacións tan perigosas como esta, pois é moi reconfortante. Foi un día reconfortante, pero mañá, tanto dende a terra como dende o mar, todos volverán a estar en alerta. Estamos hablando de un medio en que no se puede tener fallos porque te juegas la vida. Hoxe gañou a vida, a de 5 amigos irlandeses nun pequeno veleiro. Como Álvaro e os seus, quen sabe se tras o rescate volveron sair navegar. Posiblemente sí, porque como di Álvaro... Yo no concibo el vivir separado del mar, representa la vida misma. As inspeccións e patrullaxes na UPIM non entenden de horarios. Son moitas as ocasións nas que estes axentes deben facer as súas saídas cando cae o sol. É o caso desta parella da UPIM da Coruña. Hai diferentes ámbitos nos que podemos traballar.
o máis coñecido está relacionado co tema do narcotráfico. Entonces, o que nos interesa é, sobre todo, ver procedencia do barco, se ven nunha zona quente, se dirixe a unha zona quente, cantos tripulantes teñen, e despois, con toda esa información, que é a nosa principal función, despois xa podemos iniciar, ou non, iso xa determinadas circunstancias que vexamos, unha investigación que nos interese. Outros 2 axentes, outro peirao diferente, pero a mesma labor e o mesmo compromiso coa investigación. Aquí o traballo tamén comeza coa información recabada nas oficinas do Porto. Hola, boas. Pase usted, caballero. Muy buenas. Hola. ¿Hay algún tránsito que tenga gente a bordo? Sabes, que no estuve aquí en parte de la tarde. Hay un señor en este catamarán. Pero not too old. Sí, el del 1032. Not too old, también hay un señor ahí. No sé. Sí. ¿En qué pantalla está? Están todos en el 10. Venga, gracias. Vale. No sé si no lo hay. Nos vamos a acercar un momento aquí al pantalán, al 1032. Vamos a echar una visual entonces al Not Too Old. Sí, puede ser interesante ver a ver quién está a bordo. A ver si de verdad declaro el destino bien. O de pensa mal e acertarás, que non hai barco pequeno ou grande ou que poidas ti excluir de facer uso de maneira fraudulenta dele en tema de tráfico ilícito de estupefacientes. Tens que pensar que un kilo de cocaína en algún momento estivo o precio de 30.000 euros. Imagínate que nunha mochila pequena metes 30 kilos o pode levar calquer. Hello. Debe estar durmiendo, ¿no? Ok, lo tenemos aquí. Hello. Good evening. We are Spanish customs. Yes. Do you speak Spanish or no? Well, yes. Okay. What? Yeah. We need to see your ship and need the passport and the ship register. Is everything in the office? Yeah, you can come inside. Right. Yeah, no problem. I sent an email to the email address. O patrón repítese. Outro barco, outro cidadán estranxeiro e o mesmo control de papéis e de permisos. Para os axentes, o fundamental é identificar as persoas a bordo the paper okay. Oh, hello, nice to meet you. E ver de onde veñen e cara a onde van. Watch out, it's small. You can choose the big boat also. So please sit down. Thank you. Would you like to sit? Your identity card or passport? Yes, my passport. You go to many countries, huh? I live 4 years in Kazakhstan for work. Uh-huh. Yeah. So I come back in 2023. The ship's registered? It's here. This one is the boat papers. Yeah. I sent here to A Coruña.bpef Puerto Policía. Policía Portuaria. Yeah. And after here in Coruña? Yeah, so I need to do some repairs to the boat, and then I have a generator coming. I ordered here, and then I have my energy fixed, and I would like either to go Muxia, Muros, Cascais in Portugal, yeah. Lisbon, yeah, or straight to Cascais, and then Porto Santo. Madeira. Santo. You go south. Yes. Till Porto Santo first. Yeah. Etc. Yes. Rumbo sur. Okay. Signature. Okay. Here is the captain. Okay. It's very. Yes, I feel very cool because yeah. Here. Up. Okay. Okay. Here we go. So. Thank you very much, and good luck with the documentary. Okay. Thank you very much. Thank you. Pequeño el velero, Joder, fui feito por seu pai. Sí, pequeño. 7 metros. Vai salir de Galicia antes de 2 semanas, por lo menos.
no que vai coller mal tempo de suroeste. Coincide o que declarou de destino co que nos contou agora. Bueno, chicos, Vale, moitas gracias. terminamos. Moitas gracias. Sí, estaba. o holandés este. holandés, sí. Tenemos algunos barcos que vinieron a pasar el invierno aquí, Ajá. pero como ellos vienen, dejan el barco y se van a sus países, el barco queda aquí nada más. Pois vale. Moitas gracias, vale. Hasta ahora. Chao. Chao. A xornada remata sen ningunha incidencia. Un traballo discreto que pode pasar desapercibido, pero a constancia e profesionalidade destes xentes son o que nos fan sentir seguros. Eles son moi conscientes de contra quen xogan esta partida. Os Gardiáns do Mar remata un día máis a partida, xogando moitas veces uns contrarios que contan con cartas marcadas. Cartas que poden supoñer mares enfurecidos, pescas abusivas, vidas propias e alleas en perigo, xente poderosa e de poucos escrúpulos. No vou facer destes homes en Figueres, atopas a chave para gañar unha partida que é